Moi bo día a todos, moi bo día, señora conselleira. A verdade é que vostedes están nos últimos meses traballando arreo para tratar de limpar unha imaxe que teñen suxa. E teñen suxa porque as súas decisións no ámbito pesqueiro conlevaron que fose por primeira vez neste país a unidade do sector do mar que impedise dúas cuestións: unha modificación da súa política do sector da pesca e a súa dimisión. Fai apenas uns meses que a Plaza do Obradoiro se enchía de persoas, de traballadores do mar, que pedían a súa dimisión. E agora vostede, logo de ter que escoitar como colectivo de traballadores do mar lle pedían que se marchasen porque está atacando o seu medio de vida e o seu futuro, resulta que nos dice que fai unhas xornadas porque o seu objetivo é dialogar e escoitar ao sector. Cal é o concepto de dialogar e escoitar ao sector? Dialogar e escoitar o sector é estar nunha estrategia de limpeza da súa imaxe, nunha estrategia de camuflaxe da realidade da súa política pesqueira para converterse agora supostamente nos defensores de aquilo que estuveron atacando desde que vostedes chegaron ao goberno. Como se entende que veña hoxe este aquí a dar conta dunhas xornadas trazando rumbos de futuro nas que, según vostede acaba de expresar aquí, as únicas conclusións que se dan son as evidentes, as que todos compartimos? Claro que todos estamos en contra do reparto do Estado, dende logo, da actividade relativa, dende logo, pero cal é o objetivo? Cal é a actividade política que vai facer o seu goberno para cambiar esas cousas? Vostede non pode plantexar hoxe aquí que a súa política e os 7 anos de goberno que vostedes levan neste país dende o bipartito leva a que o seu objetivo a partir de agora sexa o que se derime dunhas xornadas onde, por certo, como ben se dixo tamén desde esta tribuna, faltaba unha parte importante do sector. Os sindicatos non estaban presentes, pero ademais a configuración da propia xornada non se debatiu no Consello Galego de Pesca. E non foi o Consello Galego de Pesca quen determinase como se facían estas xornadas. E como, por exemplo, vostede destas xornadas plantexa que sacan a conclusión de que non é posible a, digamos, denuncia judicial da actividade relativa porque se vai a perder cando nas propias jornadas solamente hai un ponente que teña capacidade ao respecto do dereito, un dos ponentes de toda a xornada. Por tanto, o que estes están facendo, igual que le va facendo o señor portavoz de pesca do Partido Popular nos últimos meses nesta Cámara e por algúns portos do país, é tratar de limpar unha imaxen dun sector que sabe que está sendo atacado polas súas políticas. Como é posible que vostedes nesa xornada non falasen de ninguna das cuestións que afectan duramente a nosa pesca? Como é posible que cando se fala da Unión Europea non estén falando de que significa a aprobación dos objetivos da política económica que dirige esa economía azul na Unión Europea sobre o noso sector? Como é posible que non lles digan ao sector que na Unión Europea, co apoio do seu partido na Unión Europea, se está falando de que o mar é un elemento para explotar e a pesca un elemento secundario? Queremos decir que dende a Unión Europea se está fomentando que o mar ten que ter outros objetivos, por exemplo, o aproveitamento energético, o aproveitamento mineiro, pero non así o pesqueiro, que pasa a ser secundario na política da economía azul que se fomenta na Unión Europea e que ten o beneplácito do seu partido ali na Unión Europea. Vostedes ven aquí a falarnos de que? Os titulares son os que son. A pesca galega perdeu 2 de cada 10 traballadores na última década. Non só eso, o 20% de despezamento desde fai 10 anos. Por tanto, estamos nunha situación dramática onde a nosa xente non chega ni siquiera a fin de mes e onde as nosas empresas pesqueiras non poden manter a súa actividade precisamente pola inacción ou polas decisións incorrectas da súa consellería. Como me pode dicir que unha das conclusións é que o problema da burocracia ao respecto das pesquerías de alta mar, cando vostedes están afogando burocráticamente os nosos pescadores de litoral, cando eles se queixan de como hai unha presión brutal, non só administrativa e burocrática, sino tamén de impostos sobre aquelas pesquerías de cercanía, aquelas que se dan na pesca tradicional? E cando se fala de que debe de ser o propio sector quen impulse, que estamos a facer para implementar a coxestión do sector do mar no noso país? Cal é a fórmula que vostedes establecen para que se escoite o sector, que non sexa a que vostedes provocaron con estas xornadas? Hai unha nota de prensa moi evidente. E nesa nota de prensa non é a Alternativa Galega de Esquerda, sino que é un sindicato que acusa a conselleira e a vostede de que estas xornadas estaban pensadas para escoitar a aqueles que din o mesmo que vostedes din, pero non a ningún do sector crítico. Non o digo eu, está na prensa, dito por unha central sindical mayoritaria deste país. Por tanto, dende logo, nos decimos que as conclusións son as que son e vostedes non están a falar daquelas cousas que necesita o noso país. Non están a falar do que vostede dixo en Telesalnés, que a lei da acuicultura se retiraba, pero xa veremos.
que xa veremos, que vostedes están esperando a ter outra oportunidade de goberno, que espero que este país non lles dé, para sacar aquele que leva moitos anos tratando de sacar adiante, que é outro modelo para o noso litoral, un modelo de privatización, un modelo de exclusión dos nosos mariscadores e nosos pescadores, e, por tanto, vostedes defenden as cotas individuais transferibles. Nos decimos que eso non se pode consentir, que as cuotas individuais transferibles son absolutamente inapropiadas, injustas e que conlevan o capitalismo no mar, é dicir, a acumulación de recursos en aqueles que poden pagalos, non aqueles que o necesitan e aqueles que poden subsistir deso. E vostede hoxe dixo aquí que aposta polas cuotas individuais transferibles. Acabo de dicir vostede aquí. Si está de acordo, está de acordo. Nos decimos que eso é un error e que, dende logo, significa o que significou en outros sectores. Significa que aqueles que teñen capacidade para mercar cota poden facelo e aqueles que non teñen capacidade non o poden facer. Significa, polo tanto, que o que estamos a falar é de que, a partir de agora, neste país poderá pescar quem poda teña capacidade económica e os demais non terán ningún tipo de capacidade. Que van a facer vostedes cos verdadeiros problemas deste país? Que van a facer, por exemplo, co... A necesaria saneamento integral das nosas rías. Vostedes falan da situación do noso sector, pero non están falando de que hoxe mesmo hai unha rolda de prensa para denunciar a precaria situación da ría de Pontevedra, ou non está encima da mesa os problemas que vostedes provocaron na ría de Ferrol, que ten feito que os que son non responsables, sino os que conviven coas consecuencias da súa inacción son os que pagan incluso penalmente por unha actividade que fan vostedes, que é determinar que na ría de Ferrol incluso existan zonas sin cualificar e que sexa moi difícil determinar cale ou onde se extrae cada un dos produtos que se venden, que é a súa responsabilidade e non de aqueles que están pagando por a súa inadecuada xestión. Cando falan de mellorar o tema da comercialización, nesas xornadas puderon falar de cal é a situación, por exemplo, coa sentencia famosa do Mexilón de Galicia, das do PES. Que van a facer vostedes para evitar que se siga vendendo neste país producto como galego que non é galego? Que van a facer vostedes coa inclusión nos nosos mercados de produtos foráneos dunha forma brutal, sin que exista ningún tipo de actividade contundente por parte da súa consellería? Por tanto, cando estamos falando de recuperar, falemos de recuperar como... somos capaces de implementar maior número de postos de traballo en nosas rías, sobre todo no que ten que ver co marisqueo, coa recuperación de espacios improductivos, coa posta en marcha de procesos que permitan incorporar mulleres e xóvenes a este proceso, sobre todo, pero con capacidades de económicas suficientes. Vostede reconhecía aquí, non foi moito, que a capacidade económica que ten o marisqueo a día de hoxe, ainda que se mellorou respecto ao ano anterior, sigue, en moitos casos, por debaixo do que percibe unha persoa que percibe a risga. E neste país non se pode traballar no marisqueo cando o teu ingreso é inferior o que se percibe pola risca. Nosotros creemos que ten que facerse unha política pesqueira distinta e onde, dende logo, non se pode tratar por igual aquelas cousas que non son iguais, sino que ten que haber unha política pesqueira xusta. E nos creemos que hai que privilexar o sector da pesca tradicional, que ese sector ten que ser defendido perante a Unión Europea e perante o Estado para que a pesca tradicional sexa eliminada dos tax e cuotas, ou, cando menos, a súa pesca accidental sexa eliminada dos tax e cuotas. Que debe contemplarse, ahora de reparto, que aquelas pesquerías que dan maiores postos de traballo por tonelada descargada sexan as que están privilexiadas, sin decir que se incrementan sin máis as cuotas e os tax, porque incrementar as cuotas e os tax cando este se reparte en forma injusta significa continuar repartindo de forma injusta. E nos creemos que o proceso ten que ser que aqueles que dan máis postos de traballo por tonelada sexan os privilexiados, e, por tanto, decimos privilexiar a pesca tradicional. Definamos cal é a pesca tradicional. Me gustaría saber cal é a súa opinión, a posición da súa consellería, sobre cal debe ser considerada a pesca tradicional. De Alternativa Galega de Esquerda, o temos moi claro. Ten que haber unha visión integral do que está pasando na nosa costa, do noso espacio litoral, de como outras afectacións industriais ou incluso agrícolas afectan a calidade medioambiental dos nosos mares, que non están sendo contempladas por vostedes. É necesario implementar máis diñeiro e máis cartos, máis inversión, máis orzamento para o I+D, para investigar a situación das mareas vermellas, para investigar a situación dos parásitos que afectan as nosas pesquerías e os nosos moluscos. Esas son as cuestións que son absolutamente necesarias e que vostedes obvian nesta realidade. Pero hai, dende logo, tamén que ter en conta que a pesca é un proceso integral, e nos tamén queremos plantexar que deben de facerse estudios de forma inmediata de como afecta a situación da pesca deportiva o conxunto de stocks das nosas rías, dos nosos caladoiros e tamén da actividade comercial, e como ten que implementarse un mecanismo de control da actividade comercial que está absolutamente oculta da pesca deportiva e como isto afecta aos nosos pescadores tradicionales, e dende logo non está a día de hoxe dentro dos objetivos da súa consellería. Por tanto, en definitiva, vostede veo aquí a decir o de sempre, e o de sempre é
que vostedes non teñen o proxecto claro para os nosos pescadores e os nosos mariñeiros, que vostedes ocultan a realidade, e a súa realidade é que non esqueceron o antigo modelo López Veiga, e ese modelo López Veiga significa que lle sobran os nosos pescadores, lle sobran os nosos mariñeiros, lle sobran os nosos barcos, porque vostedes teñen outro objetivo para a nosa costa que non é outro que continuamos denunciando a futura privatización do noso sector e a acumulación en poucas máis de aquilo que é unha riqueza que é pública e que, por tanto, como é pública, debe destinarse ao maior número de persoas posible, e vostede debería definir aquí cal é o seu objetivo. Por tanto, eu espero que na segunda parte veña vostede a decir algo, porque vir aquí a dar conta dunhas jornadas sin ni sequera ter ya chegado as conclusións ao conxunto dos grupos, pero non solo eso, sino ni sequera desde a tribuna decir cales son as conclusións, salvo que están a favor de incrementar as cuotas e en contra da estabilidade relativa, que creo que todos que estamos aquí estamos de acordo, deberían ustedes decir cal vai a ser a política pesqueira para acadar ese objetivo que é mellorar a situación do noso mar e que, dende logo, non desaparezca un 20% do emprego do noso mar, como ten desaparecido desde que vostedes gobernan. Mas nada, e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.